A miña presenza neste acto inaugural quere manter a tradición de tantos monarcas que alentaron, defenderon, espallaron a tradición xacobea, sabedores de que era a manifestación de inquedanzas arraigadas no máis fondo sentimento popular. Séculos despois, os camiños de Santiago seguen a ser a expresión de deseos que forman parte do mellor da natureza humana. Como saben os peregrinos, eses camiños teñen etapas duras nas que semella que non hai forzas dabondo para continuar. Neses momentos aparece a tentación de abandonar e esquecer os obxectivos marcados ao comenzo da viaxe. A pandemia e as súas secuelas económicas son un tramo moi difícil que preciso de grandes esforzos sanitarios e económicos. E quero aproveitar a miña presenza aquí para recoñecer o esforzo e a boa resposta do pobo galego para poder superar esta complicada situación, acadando unha incidencia máis baixa da enfermedade. Los valores del camino son los mismos que nos deben de agrupar a todos los españoles. La unión de nuestro país, de las diferentes tierras que lo conforman, pero también la construcción de puentes con el exterior. La cohesión de nuestra sociedad y la proyección internacional y el fortalecimiento de nuestra cultura y de nuestras instituciones.